xa vos imaginades por que comparecemos os dous, e xa vos imaginades por que comezo falando eu. A verdade é que hoxe é un día intenso, non? Do punto de vista emocional, porque, bueno, cando un toma unha decisión, unha decisión que pensa que debe tomar e que a toma por coherencia persoal e política, pero se encontra con que os compañeiros do Bloque Nacionalista Galego, todos e todas na executiva, no grupo parlamentar, pois recoñecen o traballo de un, pídenlle, como onte sucedeu na executiva, que se reconsiderara esa decisión. Bueno, mesmo así, xa digo, eu creo que é unha decisión de coherencia política, sobre todo persoal, que penso que non vos sorprende, que xa estaba anunciada, que eu penso que é unha obriga, non? Que eu tiña ademais perfectamente asumida como consecuencia da Asemblea. Dixen que había que dar un paso atrás e que son agora outros compañeiros e outras compañeiras os que deben estar ao frente do traballo, pero digo que un día intenso porque, bueno, pois un se dá de conta de que son 7 anos, que son moitas experiencias, que son pois moitos momentos, vos e maus, non, compartidos, de que son tamén seguramente moitos erros por parte de quen fala, os que se cometeron, moitas palabras das que un se arrepinte, no que lle chaman os franceses o espírito da escaleira, cando vai baixando da tribuna, Dios, era mellor que non tivese dito isto, era mellor que tivese dito outra cousa, pero un sempre se lembra efectivamente nese espírito da escaleira das cousas cando xa vai baixando e cando xa rematou o turno de palabra. E a verdade foron 7 anos nos que nesta relación simbiótica que temos políticos e xornalistas eu só teño palabras de agradecemento, non? Palabras de agradecemento para todos e todas vos, comezando desde logo por Rebeca e por Amanda, polos xornalistas do grupo parlamentar, e seguindo absolutamente por todos e por todas, non? Eu, desde logo, se non fose por vos, o meu traballo, que máis importante, a voz do Bloque Nacionalista Galego, non tería chegado, e desde logo, sempre que chegou mal ou que chegou distorsionada, penso que o problema é meu, de non me ter explicado ben, cousa polo demais bastante frecuente, e se chegou, pois é gracias a vos, porque, en definitiva, aínda que esteamos nun momento en que todo mundo é xornalista, ten un blog e fai maravillas, se non fose polos profesionais que estades aí, polas profesionais que estades aí, isto quedaría en esgrima dialéctica que facemos dentro dunha sala sen repercusión ningunha fora. Eu, polo demais, cando falaba de dar o paso atrás, decía que había que dalo por coherencia persoal e política, que ás veces podemos ser un tapón, non? Eu comentaba antes no grupo, eu para o Bloque Nacionalista Galego só teño agradecemento e teño unha imaxe na cabeza cando BNG confiou en min. Tiña eu 32 anos, nula experiencia institucional, e confiaron en min pois para ser candidato e despois deputado no Congreso. Eu creo que as persoas responden cando se lle dan oportunidades, cando se lle poñen retos diante. Eu creo que agora Ana Pontón é unha situación completamente distinta a miña. Ela ten moita experiencia, ten unha valía e unha capacidade demostrada, pero penso que agora, con este reto de ser a nova portavoz do grupo parlamentar, pois desde logo vai dar moito máis de sí. Os que a coñecemos sabemos que está de sobras capacitada e que ten, en fin, solvencia de sobra para afrontar isto. Eu creo que vai demostrar, pois, bueno, xa no próximo pleno, non, facéndolle a pregunta a Feijóo. Eu creo que neste momento a sustitución no grupo pois xa está feita, o escrito xa debe estar registrado. E xa digo, eu pola miña parte agradecervos todos estes anos, agradecervos toda a paciencia que tivestes comigo. Penso que fun unha persoa accesible, pero tamén seguramente moitas veces chamastes, eu vin a chamada no teléfono e non a devolvín,
pensade que era porque non a debía devolver, non sempre podemos falar, e logo Rebeca chámanos a atención con razón, en fin, simplemente pois iso, agradecervos todo este tempo e nada máis, deixo-vos coa nova portavoz do Grupo Parlamentar do BNG, que ademais sabe que vai contar con todo o meu apoio e no que ela me requira aí vou estar, Ana Pontón Mondelo. Moitas gracias. Bueno, moi bo día. Eu, en primeiro lugar, o que quero é amosar, non só en nome propio, sino tamén en nome de todo o Grupo Parlamentar do BNG, pois o apoio e o recoñecimento público a Carlos Aymerich. Como el decía, levamos moitos anos compartindo militancia, 7 anos compartindo traballo no Parlamento galego. Creo que iso permite fraguar pois non só relacións de compañerismo, sino tamén relacións de amizade, amarse a pesar de que en algunhas ocasións pois tamén os amigos e as amigas discuten, pero iso non quere decir que deixen de ser amigos, non? Eu creo que iso é tamén un valor moi importante do traballo que se fai e do que, bueno, nos temos que conseguir facer coa nosa labor dentro das institucións e coa nosa labor tamén dentro do propio BNG. Creo que foi sempre pois unha persoa, como el decía, accesible, traballadora, que demostrou a súa capacidade e sobre todo pois a vontade de defender un proxecto político, proxecto do Bloque Nacionalista Galego e de facelo pois sempre con sinceridade e poñendo o mellor que daba de sí. Penso que deixa o listón moi alto no Parlamento e, desde logo, eu tamén lle agradezo que pois, neste momento este en disposición de seguir colaborando, traballando e aportando, que penso pois, que é unha aportación necesaria e importante para o BNG. Creo que el tamén sabe que, si, que el sempre tivo todo o meu apoio, toda a miña colaboración e que a pesar de que neste momento eu non comparta a súa decisión, pois tamén entendo que hai que respetar momentos persoais, momentos políticos e decisións que ninguén pode máis que adoptar pois neste caso por él e que os compañeros e as compañeiras o que temos que facer pois é respetalas e apoialas como creo que estamos facendo neste momento, non? Agradezo tamén a confianza que deposita en min tanto a executiva do Bloque Nacionalista Galego como o propio grupo parlamentar. Eu desde logo traballarei con entusiasmo, con enerxía, con ilusión, porque penso que hai unha situación moi complicada fora das paredes deste Parlamento. Hoxe Galiza ten unha situación crítica, temos uns índices de paro realmente alarmantes, estamos vendo como moitos mozos e mozas teñen que volver a coller as maletas como última saída. Estamos vendo a centos de traballadores do naval que están protestando porque ven como os seus postos de traballo corren perigo. Estamos tamén comprobando como se está perpetuando un dos maiores ataques aos dereitos sociais, non? Recortes para os traballadores e traballadoras, como se está atacando a sanidade pública, como se está atacando o ensino público neste país. E eu creo que neste momento pois, o Bloque Nacionalista Galego é máis necesario que nunca. O BNG é a única forza política que pode crear unha alternativa neste país, unha alternativa diferente para Galiza, que defenda con coherencia, como veu facendo, os servizos públicos, o dereito de Galiza a producir, o dereito a poder vivir dignamente no noso país, e aí me parece que este é unha labor colectiva, unha tarefa onde o Bloque Nacionalista Galego e concretamente os deputados e deputadas que estamos neste Parlamento pois nos vamos a empregar a fondo neste período de sesións.